Galicia. Galicia é moito, moita Galicia noutro tempo, nestes días e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia, arte a roubo de antoloxía, a nosa historia e xeografía. Galicia é moito fecho do mal ollar, Galicia aberta de par en par. Fora meigas, veña fía, turuxo e bruxería, veña cougo, romería, a nosa sabiduría que de ouro é un tesouro, repenicar de todos, canta doce, canta forte, canta moito, canta coro. Co seu conto, o que sinto e xo escoito, o cantar duns dos outros. A noso xento meu povo. Moi boas tardes. Bueno, estas instalacións sempre, cando nos acolleron no interior, pois sempre tiñamos unha imaxe increíble, propias de un gran evento, pero estas condicións sanitarias que nos van a marcar toda a campaña, que nos van a marcar en definitiva esta nova normalidade, pois lévanos incluso a un sitio máis acolledor, con moita xente, respetando as distancias, con moita responsabilidade, con moito sentidiño como nos gusta facer as cousas no Partido Popular. Moitas gracias por acompañarnos na tarde de hoxe. Sempre somos moi ben acollidos nesta comarca. Benvido, presidente, nunha campaña, como decía, pois nunha campaña distinta, nunha campaña que a prioridade vai ser, por suposto, a nosa saúde, nunha campaña que arrancamos pois despois de superar, e o de superar vamos a poñelo entre comillas, pois unha importante crise sanitaria, e que nos vai a marcar tamén o contido de como queremos intentar convencer os veciños e veciñas da nosa provincia para que o vindeiro día 12 de julio, cando vayan a votar, elixan a papeleta ca nosa candidatura. O día 12 de xullo vai ser probablemente das eleccións máis importantes que tivo Galicia despois de ter a normalidade democrática que temos dentro da Constitución do 78. Eu digo así porque é indudable que a crise económica que provocou esta terrible pandemia vai a requerir de máis xestión ca nunca, de máis rigor que nunca, e, sobre todo, vai a requerir de que se empece a traballar o día 13 ás 8 da mañá e, por suposto, cos mesmos principios e cos mesmos criterios que fixo o presidente. En todos os actos públicos, eu tamén o quería facer aquí en Sarria, aproveito para decirlle que todos os galegos, ou así además mo trasladan estes días que temos a ocasión e o privilexio de falar con moita xente, a tranquilidade que nos deu nun momento tan complicado e a responsabilidade que levou un momento tan difícil. A partir do día 12,
e vímoslo estes días, que probablemente esta semana estivo marcada por un feito televisivo, un debate en donde había un grupo de personas que teñen un obxectivo, que o Partido Popular non manteña o goberno na Xunta de Galicia. Permitídeme que depois de escoitalos con moita atención non podo sacar outra conclusión. Eu non escoitei propostas, non escoitei programa de goberno, por non escoitar, non escoitei nin quen sería o responsable de liderar o barco, que, por certo, non tería unha tarefa nada fácil tendo en conta a actitude e a agresividade dialéctica co que se dirixía, non? E, outro lado, está unha persoa que a coñecemos, que foi capaz de sacar a nosa comunidade autónoma dunha crise económica importante. Víamos como se reduxo o paro dunha maneira significativa, como crecíamos económicamente, como aspectos que aquí en Sarria o coñecedes ben crecían vinculados ao Camiño de Santiago, o noso patrimonio material e inmaterial, os nosos sectores primarios, cos proxectos en marcha que coñecemos, e que agora, novamente, máis que nunca, vai a ser imprescindible xente con experiencia, xente que cando as coitas pois non parezca que sexa un tutorial de YouTube ou que fale de memoria, xente que ao mellor temos que retomar os datos e o que coñecemos da época do bipartito, porque agora a veces cando se escoitas individualmente hasta pode parecer que teñen un proxecto ou que teñen ganas, pero o máis importante, especialmente neste momento que nos vai tocar vivir, é ter ao frente persoas con experiencia, persoas que sexan previsibles, persoas que actúen con transparencia, como fixo o presidente Feijóo durante esta pandemia. Persoas, en definitiva, que sepan xestionar e que antepoñan os intereses de Sarria, os intereses da provincia, antes dos intereses políticos. E iso é o lema da nosa campaña. Nos hoxe aquí vimos humildemente a pedirvos o apoio e a pedirvos o voto, sendo moi conscientes de que é importantísimo non caer en ningún triunfalismo, ser máis humildes que nunca, pois houbo máis de 600 lucenses que perderon, máis de 600 galegos que perderon a súa vida por esa enfermidade, moitos contaxiados que aínda agora están sufrindo as secuelas, e iso lévanos a ser absolutamente respetuosos e facer a campaña máis educada, máis sensible e solo falar do que quere falar a xente, que é realmente como pretendemos consolidar os cimentos para máis pronto que tarde empezar novamente a senda do crecemento económico, manter os postos de traballo e, en definitiva, será a riqueza que é a mellor política social que podemos implementar na nosa comunidade autónoma. Esa é unha opción a que lidera o presidente Feijóo. As enquisas, indudablemente, son boas. Iso pode nos levar incluso a un exceso de confianza. Por iso, xa aquí, eu pretendendo ser o máis breve posible, co importante é que escoitemos o noso presidente, o que vais a ser o presidente a partir do día 12, teño a completa seguridade, que mobilicemos a xente, que os colexios electorais son lugares seguros, que están supervisados por técnicos competentes e que non hai ningún perigo, que a xente salga a votar, aínda ten a posibilidade de facelo por correo hasta os xoves, que as enquisas non valen para nada e que a única enquisa vai ser a enquisa do día 12 a partir das 8 da tarde. É tamén moi importante dicirlle á xente que hai unha alternativa que coñecemos, que ten uns feitos, non só palabras, ou hai outra alternativa, que é un totum revolutum que nos levaría, dende logo, a un abismo, insisto, nun momento no que non estamos para experimentos. Eu, como encabezando a candidatura xunto cos meus compañeiros, póñome absolutamente a vosa disposición. Sei, ademais, que o que nos gustará será rematar, poder vir en breve a ver as obras do colexio rematados, ca sensibilidade que nos trasladan os padres e o equipo docente, a importancia dese desdoblamento na Adela Sarria que está a punto de ser adxudicado, un proxecto importante, probablemente o máis importante para a nosa provincia, e seguro que moitos máis que teremos ocasión de disfrutar. Só quería
rematar tendo un recoñecemento pois para o centro, para todo o persoal de servicios sociais e persoal que atende a discapacidade, que me consta que fixeron un gran traballo, e os sanitarios nesta pandemia, concretamente pois nesta localidade de Sarria, que seguro todos coñecedes e coincidiredes comigo, pois a gran vocación e o gran compromiso, o gran traballo que fixeron por todos os seus usuarios. Presidente, tes a palabra, sabes que dende Lugo vamos a traballar para que ninguén que queira votarte non o deixe de facer. Temos un argumento clave que é o noso programa electoral, pero temos o máis importante, que é o balance da tua xestión, da que nos sentimos orgullosos. Moitas gracias, salgamos a votar, pidamos o voto ca tranquilidade e ca serenidade de ter detrás un proxecto serio e un proxecto que se defende con feitos. Moitas gracias, presidente. Muchísimas gracias e boas tardes a todos. Gracias por vir hasta aquí. Quixera agradecer a vosa presencia. Sei que non é fácil vir aos mítines últimamente, porque a pandemia veu a cambiar casi todo, pero quixera agradecer os que viñechedes hasta aquí. Estou absolutamente convencido de que podíamos traer a máis xente, moita xente non pudo vir, pero por razóns de prudencia, para preservar a súa saúde e tamén preservar a saúde de todos os veciños de Sarria. O certo é verdade que estamos celebrando unha campaña electoral distinta, lamentablemente, cunha distancia nas sillas, con máscara na cara a todas as persoas, pero probablemente sexa por respeto a todas as persoas que se foron antes de tempo, as 619, que non vamos a esquecer esa cifra, e tamén por respeto a todas as persoas que se contaxaron e que ahora xa están ben. Hai algunhas todavía que quedan contaxadas, pero sin, de momento, presentar síntomas preocupantes. O total son 3 persoas que temos ingresado nos hospitales, 3. E onte, cada día nos van dando os datos das residencias, como van. Onte todas as residencias estaban limpias. Das 25.000 persoas que están en residencias de terceira idade ou en discapacidade, todas estaban limpias. Seguimos facendo test para intentar descubrir algún virus e para intentar protexer a persona que o ten e os seus contactos máis estreitos. E seguimos traballando na Mariña para seguir facendo PCRs a todas as persoas que podan ter algunha relación directa ou indirecta co foco. E así foi como traballamos durante todos estes meses. Foi duro, durísimo. Tivemos máis de 1.000 persoas ingresadas, hoxe temos 3. Tivemos 180 persoas nas UCIs, levamos varias semanas con ninguna. E lamentablemente fallecía xente todos os días, levamos varias semanas sin ningún fallecemento. Tuvemos 1.000 persoas infectadas nas residencias de terceira idade, hoxe temos ninguna. Eu creo que ese traballo e ese compromiso é o compromiso e o traballo que os que estades aquí representades. Porque ao final nos gustaría que viñera máis xente, e ao final os votamos de menos porque hai moita xente que non ven e sin embargo nos vai a ir a votar. Depois hai outra xente que non ven nunca un mitin do PP nin nos vai a ir a votar nunca, o cual é, pois, a grandeza da democracia. Eu quixera agradecer a presencia do alcalde de Incio, que é un alcalde novo, que contrasta co alcalde de Paradela, que nunca perde, e iso está moi ben, e tamén coa alcaldesa de Triacastela, que dende que eu a coñece é alcaldesa. Cos compañeros de Sarria, con José Antonio e os seus compañeros, e con todos o resto de portavoces da comarca. Decía que tanto os que estades como os que quixeron vir e non puderon, e aqueles que non vendrán nunca a un mitin do PP, para nós todos son importantes.
E este discurso que vou a pronunciar antes de irme a Narón, e por eso lle pedín a José Antonio que me deixe intervir con antelación, está dirixido a todos eles, os que estades, os que quixeron vir e non están, e aqueles que non van a vir a un mitin do Partido Popular, porque todos eles están incluídos no noso programa electoral. Non facemos un programa electoral para a xente que vota un partido, facemos un programa electoral para toda unha comunidade autónoma, para Galicia. Lles aseguro que para todos eles gobernarei. Non vou a gobernar para uns en contra de outros. Nin vou a ver este quen é ou quen non é. No. O programa electoral e o goberno é un programa para todos e este goberno é un goberno para todos. Sintan o que sintan, nos voten ou non nos voten e voten a quen voten. Por riba de calquera outra circunstancia está Galicia, por iso estamos aquí. Cada unha ve e asinte de distinto xeito. Seguro que un quere a súa nai ou o seu pai de distinto xeito. Todos os fillos non queren igual o nai e o pai, pero todos a queren. Eu creo que todos os galegos queremos o país, cada un dentro do seu xeito. E por iso temos que presentar unha proposta que valga para todos. Algúns apoiarán, espero que a maioría suficiente, e outros non apoiarán, pero o importante é que ao final do mandato todos podamos estar un pouco mellor que ao principio. O importante é que ao final dun mandato en Galicia haxa menos divisións e máis unión que ao principio. E o importante é deixar a Xunta de Galicia para que alguén, o seguinte, poda entrar na Xunta de Galicia sin que este hipotecada durante as próximas décadas. O importante, en definitiva, é que Galicia somos todos. E Galicia somos todos antes, durante e despois das eleccións. E ese é o noso proxecto para todos. E por diante, que están os problemas? A política non consiste en crear problemas, senón en solucionalos. A política non consiste en dividir a sociedade, senón en unila. A política non consiste en facer experimentos, senón en chegar experimentados. E esta política tan extendida en España de fractura, de bloques que se atopan entre sí, a nós non nos interesa en Galicia. E por iso nós non propoñemos converter as eleccións nun pulso entre cidadáns. Antes de esquerdas ou de dereitas ser do Partido Socialista ou de Podemos ou de esa conglomeración de partidos hasta 10 que estaban outro día no plató de televisión, bueno, nós o que pretendemos é compartir a gran maioría das preocupacións e das ilusións da xente. E nós o que buscamos é, pois, atopar unha resposta axeitada á maioría desas preocupacións. E intentar facer o que farían a maioría dos galegos se están no noso lugar. Son cuestións tan simples como esenciais. Cando un ten que decidir por un conxunto de personas, seguro que o que busca é que decidirían esas personas se tuveran os mesmos datos que nós e elas tuveran que decidir. Pois neso consiste a política. Ou polo menos a política como nós sabemos e como nós a practicamos. Que queremos? A gran maioría dos galegos quere que Galicia sexa un lugar estable para vivir. Un lugar sin incidentes, un lugar sin violencia, un lugar onde se dice unha cousa e se cumple, un lugar onde se dá unha palabra e despois se executa, un lugar onde non estemos todos hipotecados, un lugar onde, cando un compra unha cousa, se lle paga. En definitiva, un lugar para os proxectos vitais, tanto familiares como persoais como profesionais. A gran maioría dos galegos que pretende o emprego. O emprego é a chave da dignidade e a chave da liberdade. A nadie lle gusta estar no paro nin cobrar un subsidio. A nadie lle gusta ás 8 da mañá non ter a donde ir, tampouco ter a donde ir despois de comer. E así día a día, mes a mes. O emprego é a chave que abre a liberdade e que tamén abre os servicios públicos, porque se financian cos traballadores, a través das súas nóminas, o IRPF, e a través do que compran da súa capacidade de consumo, do imposto de valor engadido. A gran maioría dos galegos que viven no rural queren seguir vivindo no rural, pero vivindo ben. Vivindo no rural e vivindo do rural. E cando miramos que ahora estamos no récord de produción láctea, no récord de produción cárnica, xa sexa vacuno, porcino ou avícola, no récord de producción
de pesca fresca e de marisqueo e de pesca conxelada. E cando miramos que somos o primeiro produtor do mundo da conserva e o segundo produtor do mundo do mexilón, e digo en Sarria isto sabendo evidentemente que o mar está a moitos kilómetros de aquí, pero en Sarria tamén interesa que o mar vaya ben porque a costa é unha parte esencial do país. A gran maioría dos galegos o que queren é que podamos presumir dunha terra segura. O ano pasado, durante xullo, agosto e setembro, chegaron 2 millóns de persoas. Probablemente este ano non van a chegar tantas. Pero o que sí podemos asegurar é que cando entra unha persona en Galicia ten un sistema sanitario público solvente e que funciona. E de feito, agora neste test de estrés que pasamos coa pandemia, quedou acreditado que Galicia ten un sistema sanitario que foi o primeiro que cumpliu os requisitos para levantar o estado de alarma na comunidade autónoma unha semana antes que noutros lugares máis ricos que nós, cunha renta per cápita superior. E cando se pensaba que esta terra, que tiña e ten un 25% de maiores de máis de 65 anos iba a ser especialmente castigada polo virus, resulta que non foi así. Hai algúns que dicen, no, que aquí houve pouco virus. Bueno, aquí houve menos virus porque o atallamos antes. Pero ademais as cousas non se miden polo número de virus. Parece ser que si tes poucos virus é que eres malo. Si tes moitos é que tes un bo servizo sanitario. É un mundo ao revés. O que se mide é o número de fallecidos polo número de contagiados. E Galicia é a comunidade con menos fallecidos por número de contagiados, igual que Canarias. O resto, o doble que nós. Digo que a gran maioría dos galegos o que quere é crecer. Crecer económicamente, crecer profesionalmente, crecer en coñecementos, en persoas, en liberdades. Bueno, eu penso que eso, volvo a reiterar, consiste a política. Non vai a ser nada fácil, porque todo apunta en mala dirección. Se collemos o que dice a Unión Europea, o OCDE, a Comisión Europea, o Banco Central Europeo, o Fondo Monetario Internacional, se collemos o que dice o Banco de España, nos dice que España vai a ser probablemente o país da Unión Europea que máis sofra como consecuencia da crise económica. Un paro do 24,7%. O paro en España, o récord foi o 22%. A finales deste ano, dicen, vamos a chegar ao 24,7%. Un déficit, o máximo era facer un déficit do 4% nun ano, un déficit do 15%. E unha baixada do Produto Interior Bruto do 10-12%. Por tanto, ahora que a sociedade española está anestesiada, porque ten en vena un tranquimacín que son os ERTES, cando hai millóns de personas en ERTES, en Galicia máis de 250.000 personas, que ocorre? Que cando se acaben os ERTES, veremos se todos os que están aí poden volver ás súas empresas, porque as empresas teñen que facturar, e veremos se teñen capacidade de facturar, porque para facturar ten que haber xente que compre. E, por lo tanto, esta crise é unha crise de demanda e de oferta. De demanda porque non se produce e de oferta porque non hai quen compre. Por tanto, nos vimos aquí a concretar 3 certezas. Unha certeza da confianza, outra da estabilidade e outra da xestión. Mirade, digo certeza da confianza porque nós non chegamos a aprender. Cando chegamos no ano 9 había un paro do 21%. En febreiro o paro era do 11,7%. Este febreiro, a metade. Cando chegamos no ano 9 se destruíran 54.000 postos de traballo nos últimos 12 meses antes de chegar ao goberno. 54.000. A Xunta de Galicia tiña un pufo de 2.000 millóns de euros, quebraran as caixas, había 75.000 familias engañadas coas preferentes, había un déficit público oculto, o Produto Interior Bruto estaba disminuindo e, por suposto, o paro aumentando. Pois ben, fomos quen de sair desa situación. E hoxe Galicia pois ten un récord de exportacións e ten un récord de Produto Interior Bruto. Que o Produto Interior Bruto é a riqueza dividida polo número de galegos. E somos a comunidade autónoma de España que máis creceu nos últimos 10 anos. Exactamente a segunda que máis creceu. Por tanto, aquí, decir unha cifra a voleo, que merda. Si total nunca sabes se te dicen a verdade un e outro, pois para min é moi importante as cifras que son verdade. Porque ou é verdade ou é mentira. Non hai término medio.
Por conseguinte, hai xente que minte. E a min a mentira en política non me interesa. A política consiste basicamente en que prospere a verdade fronte á mentira. E cando nun pobo a verdade prospera fronte á mentira, é un pobo libre e que vai a seguir sendo libre durante moitos anos. E por iso hai que colleitar a verdade. Mirade, pasamos momentos difíciles. A pandemia foi unha proba de que somos capaces de resistir e de repoñernos as dificultades. E incluso, como neste caso, salir de primeiros. A certeza da confianza tamén ten outra certeza, a estabilidade. Mirade, durante 11 anos aprobamos todas as leyes que entraron no Parlamento. Durante 11 anos aprobamos todas as contas públicas da Comunidade Autónoma ano tras ano. En España, o goberno leva 2 anos non aprobou unha sola vez as contas públicas. Durante 11 anos fomos reducindo o déficit e estamos prácticamente en equilibrio entre os ingresos e os gastos. Durante 11 anos fomos a comunidade autónoma que menos incrementou a deuda pública. Eu podía vir aquí e non decir isto, pero é que entre todos aforramos máis de 3.500 millóns de euros. Que é a diferencia entre ser a comunidade autónoma que menos incrementou a ser unha comunidade que este na media. Non digo a comunidade que máis se incrementou, no, na media. Pois na media aforramos 3.500, sabedes por qué? Porque ahora vamos a necesitar. Ahora, nesta profunda crise económica, lle pediremos ao goberno central que, dado que temos deuda sin emitir, que o lóxico, se a necesitamos, é que non la deixe emitir. Por tanto, ser a comunidade que paga as facturas antes que as demais, 10.000 proveedores, 10.000 personas que traballan para a Xunta, empresas, proveedores, farmacias, por suposto, empregados públicos, a xente que nos fai unha obra, unha microobra, ou unha depuradora, ou un abastecemento, a potabilización da auga, ou unha concentración parcelaria, todo isto hai que pagalo. E pagamos as facturas. E por iso, durante estes anos, fomos quen de facer cousas en Sarria. A pesar de que non gobernemos durante boa parte dos anos, pero que máis dá? Si aquí a xente ten dereito ás mesmas obras, goberne quen goberne. No ano 11 entregamos un novo centro de saúde en Sarria, que costou máis de 3 millóns de euros. O cambio, máis de 500 millóns de pesetas. Fixemos unha mellora integral do centro de atención á discapacidade. Hoxe hai 300 personas que cobran a lei de dependencia aquí. Cando cheguei á Xunta de Galicia había 14.000 en toda Galicia, hoxe hai 61.000. Desas, 280 están en Sarria. Apoiamos o Centro de Información á Muller, con €500.000. Rehabilitamos varias obras de distintas pistas que nos pediron e de distintos lugares. E o Colexio Frei Luís Granada vamos a licitar a súa remodelación integral por €1,5 millóns de euros a próxima semana, porque é necesario facelo, e porque era un compromiso. En isto consiste a política, en cumplir os compromisos. Cando chegamos non había cartos, pero finalizamos o corredor entre Sarria e Monforte, 135 millóns de euros. Se dice pronto. Ahora tuven que vir dende Santiago pola carretera nacional e depois chegar a Guntín e entrar na autovía de Lugo-Santiago. ¿Por qué a autovía de Lugo a Santiago está parada? ¿Por qué esa autovía que tiña que estar finalizada resulta que non sabemos ni en que situación está? Pois esa é a diferencia entre as autovías que dependen das administracións públicas que non fan as obras e as autovías e os corredores que dependen das administracións públicas que si as facemos. O decía Elena, e é verdad, nos acabamos de licitar autovía, a primeira fase da autovía entre Sarria e Lugo. Era un compromiso que durante a bonanza económica non tiñamos dudas en cumplir. Pero chegou o COVID. Dudamos si parábamos esa obra, porque son moitos cartos, e porque vamos a ter menos cartos o próximo ano, e moitos menos o próximo. Pero o compromiso con Sarria era facela. E o compromiso hai que cumplilo. E se non, non te comprometas. Se te comprometes a desdoblar o corredor en autovía, hai que cumplilo. E a pesares do COVID, e a pesares de que moitas obras públicas no goberno de España están paradas,
Esa obra pública comprometida con Sarria se está licitando y estamos a pique de adjudicala porque están todas as ofertas presentadas. Creo que en eso consiste a política. Volvo a recordalo. Cando fixemos a depuradora de Sarria e entregamos no ano 2015, con 3,5 millóns de euros tamén, pois cumplimos ese compromiso con Sarria. Cando os menores de 21 anos poden viaxar gratis a Lugo, ou a Monforte, ou a Coruña, ou a Ourense, ou a Vigo, ou a Pontevedra, ou a Ferrol, é o compromiso que asumimos coa mocidade. Que sabendo que andan sempre escasos de diñeiro, e que non lle teñan que pedir os pais, pois en Galicia, no transporte interurbano, os mozos poden viaxar gratis. Se vas a coller un bus urbano nunha cidade, hai que pagar o Concello. Pero se é un interurbano, a Xunta financia o transporte gratuito. Pois, volvo a reiterar, cando entregamos 40 millóns de euros aos gandeiros de Sarria durante estos anos, é porque cumplimos o compromiso con eles, a pesar de que tuviéramos menos diñeiro. E iso é, na miña opinión, en que consiste a estabilidade. E para ter confianza e estabilidade, o que hai que saber é xestionar. Mirade, non se poden poñer unha parede de ladrillos a un que non colleu un ladrillo nunca. Non lle encargades nunca que vos bote un tellado aquel que non se subiu a un tellado nunca. E, por suposto, non poñedes en mans de un médico que non veu nunca un paciente. Esa xestión consiste en a diferencia entre un experimento e a experiencia. E cando se trate das cousas que afectan a todos, creo que os experimentos sobran e a experiencia é necesaria. Dende o primeiro día soubemos que as persoas que máis o precisan teñen que estar na prioridade do goberno. Cando chegamos a Xunta había unha tasa de pobreza, o 18, largo. Hoxe, a pesares da crise destes 10 últimos anos, a tasa de pobreza en Galicia é inferior que cando se gobernaba en época de bonanza. E non digo eu que non houbera tasa de pobreza. Pero durante a crise pagamos a toda a xente que pediu a renta de integración social, a máis de 17.000 personas todos os meses. E iso tiña un coste, 70 millóns de euros. Pero toda a xente que cumplía os requisitos do Risga se pagaba. Sabemos que temos 220.000 autónomos e que están nunha situación complexa. E por iso puxemos a disposición dos autónomos distintas axudas, porque os autónomos nos interesa moitísimo que non baixen a persiana do seu negocio. Porque sin autónomos e sin PEMES non hai economía, nin en Sarria, nin en Galicia. Non entendemos por qué hai que pechar as industrias. Non entendemos por qué as industrias que funcionaban durante décadas, dende que chegou este goberno, ahora resulta que están amenazadas. Por que hai que pechar Ence? A quen lle vamos a vender a madeira? Os 80.000 familias que venden a madeira en Lugo e en Coruña, a quen lle van a vender a madeira? Os portugueses? As celulosas dos portugueses? Ou vamos a ir a ter que Asturias a venderlle a Ence o que non lle podemos vender en Galicia e pagar os portes? Por que temos que pechar as pontes? A central térmica máis grande de España, que fixo unha inversión de 200 millóns de euros para acomodarse os gases, as emisións de gases que van de Europa, e cando falla a inversión hai que pechala. E por que hai que pechar Alcoa? Por que hai que pechar Alcoa si nunca tivemos problemas en Alcoa? Por que temos agora problemas en Alcoa? A Xunta cambiou? Non, está a mesma. O presidente da Xunta é o mesmo nos últimos 11 anos? Sí. Entendeuse co goberno de Zapatero? Sí. Entendeuse co goberno de Rajoy? Sí. Por que o goberno de Sánchez quere pechar Alcoa e encima botarlle a culpa a Xunta de Galicia? É unha doble mentira e un doble engano. Non se pode admitir que estén pechando Alcoa diante de nós e desviando a atención hacia outros lugares, que poñan un precio de enerxía compatible coa produción de aluminio e que se deixen de xogar con máis de 1.000 familias na provincia de Lugo. Eso é defender Galicia. Cando veñen aquí algúns a dicir que teñen un proxecto industrial para o país, en que consiste o proxecto industrial? En pechar as pontes, en pechar Alcoa e en pechar Ence? Ese é o proxecto industrial. E veñen con políticas industriales, veñen con políticas de descomposición do sector industrial galego, de desmantelamento industrial. E sabedes por qué? Simplemente porque non estamos no seu radar de prioridades. Porque non lle interesamos. Pero vamos a ver se despois das eleccións lle interesamos. Vamos a ver o que dice o povo. E coa forza do povo vamos a ver o que ocurre.
pero vos podo asegurar que como presidente da Xunta non vou a consentir que se peche Alcoa. Non lle consentía a ningún goberno, non lle vou a consentir a este. Por tanto, volvo a reiterar, neso consiste a política e por eso non podemos perder un minuto. Ninguén pode predicir o futuro, é verdad, estamos nunha pandemia. Non sabemos canto vai a durar, 1 ano e medio, 2 anos quizás. Nun ano e medio, 2 anos quizás, estamos preparados para recuperar e para detectar os brotes e cuidarse. Pero tamén vos podo asegurar que ofrecemos garantías. Garantías de estabilidade, garantías de orzamentos e garantías de goberno. Pero non as vimos aquí a predicar. Non. Eu non veño a falar, eu veño a contar o que fixemos. Non veño aquí a falar, non, falase facendo. Primeiro hai que facer e depois falar. Porque isto de falar é ben barato. Non costa nada botarlle 15 minutos. Non. Eu estou resumindo en 15 minutos o que fixemos en 11 anos. E por iso veño a pedir o voto. E veño a pedir o voto para o que acabo de decir. Veño a pedir o voto pola estabilidade política en Galicia. Veño a pedir o voto para que haxa un goberno que goberne e un presidente que non este secuestrado por 4, 5 ou 6 partidos políticos que conforman o goberno de Galicia. E cal é a outra opción, se non somos nós? Permítame que a lea. Porque a outra opción son 10. En Marea, Compromiso por Galicia, Partido Galeguista, Partido Socialista Obrero Español, Bloque Nacionalista Galego, Galicia en Común, Podemos, Izquierda Unida, a Nova e a Marea Galeguista. Isto é unha garantía de estabilidade. Isto é unha garantía de que vamos a ter presupostos todos os anos. Esta é a garantía de que vamos a ter un presidente libre. Esta é a garantía real para un momento de dificultade no país ou é simplemente un multipartito na que ninguén se pon de acordo e que ninguén quere deixar a presidencia da Xunta a outro? Dixeronme se eu estaba disposto a facer outro debate. Resposta, sí. Pero que me digan con quen. Porque cal é o candidato ao multipartito? Non contesta. Sabedes por qué? Porque todos queren ser. Porque ao final, o único programa que ten o bipartito que non goberna un tal Feijóo. E a mí non me interesa as persoas concretas, a mí me interesa o pobo conxunto, a mí me interesa Galicia. E eu viñen a falar de Galicia e a pedirlle un voto aos galegos para os galegos. E non demos nada por feito, decía Elena tamén. As enquisas dicen moitas cousas. As enquisas, se foran as enquisas, xa tiñamos ganado. Pero nadie votou. Non hai un sola papeleta na urna, por tanto, as urnas están 0-0. Xa sabemos que os xefes da oposición están cheos de personas que as enquisas lle dicían que iban a gañar. E ao final, lle faltaron 100 votos por ali, 50 en aquela mesa, 100 na outra, e ao final sacaron o 45,8% dos votos, e a maioría absoluta estaba no 46,2%. Vivino, no ano 2005, co presidente Fraga. Sacamos o 45,8% dos votos e por un escano nos fomos a oposición. Por eso veño a pedir aquí humildemente que todos aqueles ao que lle interese Galicia que vayan a votar. Que todos aqueles a que lles interesa a estabilidade, o que lles interesa a experiencia, e o que lles interese seguir traballando xuntos que vayan a votar. A todos aqueles que sinten Galicia na cabeza e no corazón que vayan a votar. A todos aqueles que lles interesa que Galicia siga funcionando que vayan a votar. E por eso falade con aqueles que están dubidando de se van a votar ou non. Pero si votar é o exercicio de maior responsabilidade e de maior compromiso coa túa familia, co teu traballo, cos teus amigos, é decidir. Por eso decidamos todos. Non hai nada decidido. Todo está por decidir. E por eso, queridos amigos, eu veño aquí a decir que si queredes, seguiréis sendo presidente dos galegos. Para facer o que dixen. Para outorgar estabilidade, para outorgar confianza e para seguir traballando con honestidade ao fronte dos intereses xerais. Si queredes, o domingo pola noite continuaremos. Si queredes, o luns pola mañá empezaremos a traballar no programa electoral que sometemos ás urnas. Si o consideredes oportuno, seguiréis servindo a Galicia, como levo feito durante estes 11 anos. E por eso veño a decir a última cuestión que é moi sinxela. Eu veño a dar as gracias por estes 11 anos consecutivos de confianza. Veño a dar as grazas por tanta xenerosidade que tuvechedes coa nosa candidatura e conmigo como candidato. Veño a dar as gracias a Sarria
polo 52% do voto que tivemos no ano 2016. 52%. Veño a dar as grazas. E por último, veño a pedir humildemente renovar a confianza. Veño a pedir humildemente o mesma porcentaxe de voto que tivemos no ano 16, o 52%, se non pode ser algo máis, o 52%. E veño a dicirvos que se queredes contar comigo, para min, volver a ser presidente de Galicia será a maior honra que puden nunca ter. Moitísimas gracias e seguimos traballando. Galicia é moito, moita Galicia, pena loito, festa ledicia, che abondosa de vida. Galicia é moito,